Revolución de Outubro non só foi un grande avance político e social, nomeadamente tamén foi un avance no ámbito da sanidade. Por dar unha serie de datos, desde 1917 non deixou de aumentar a esperanza de vida, pasando de menos de 40 anos dos que partía a poboación rusa e os povos que conformaron a Unión ata superar os 70 anos a finais da década dos 80. Aliás, tamén se produciu un aumento da estatura media da poboación, pasando dun metro 57 no ano 1906 ata 1,70 m en 1943, voltando de novo en 2008 a 1,67 m coa caída do socialismo. Non só iso, entre os logros derivados das conquistas do socialismo encóntrase tamén a redución da mortalidade infantil nun 90%. Así mesmo tamén se incrementou vertixinosamente o número de hospitais e de médicos, chegando a ter na década dos 80 máis que os Estados Unidos. Ademais, a Unión Soviética foi pioneira no lanzamento da campaña mundial que logrou erradicar da faz da terra unha das enfermidades máis letais que coñeceu a humanidade, a varíola, algo que sería impensable na atrasada Rusia zarista. No ano 1963, a Organización Mundial da Saúde dicía do sistema sanitario soviético que era unha das principais conquistas da Revolución do 17. Este sistema estendíase por toda a Unión, desde as grandes cidades ata máis remotas aldeas, a diferenza do que lamentablemente acontece no noso país, no que un Estado español imperialista e un goberno galego lacaios só se importan dos nosos recursos, deixando o noso rural cada vez máis abandonado, con progresivos recortes.